Estamos en plena temporada estival e dende a Xunta traballamos, como cada ano, por reforzar a seguridade nos concellos turísticos nos que se multiplica a poboación durante estes meses de verán. Dende o ano 2012, a Xunta de Galicia investiu 1 millón de euros en axudas a estes concellos que no período estival contratan auxiliares de policía local. Tal e como se informou no Consello de hoxe, a Xunta destina este ano 145.000 euros a impulsar a contratación de auxiliares de policías locais en 11 concellos turísticos. Trátase de Baiona, Cambados, Cangas, O Grove, A Guarda, Miño, Monforte de Lemos, A Pobra de Carabiñal, Pollo, Sanxenxo e Vilagarcía. Son todos concellos declarados municipios turísticos con máis de 5.000 habitantes e que teñen, lóxicamente, un corpo de policía local. Como novidade este año se sube a cuantía que poden obter estes concellos, que será entre 8.000 e 21.500 euros para sufragar parte destes gastos de contratación. A cuantía calcúlase tendo en conta a porcentaxe que representan as prazas hoteleiras en cada concello en relación á cifra de poboación. Por exemplo, no Grove e Sanxenxo, onde as prazas supoñen o 75% da poboación que hai no concello, reciben o máximo, que son 21.500 euros. Baiona, onde as prazas hoteleiras supoñen un 40% da poboación de dereito, reciben 18.500 euros. E os que teñen unha porcentaxe de prazas hoteleiras por riba do 20%, A Guarda, Miño, Pollo, contan cunha chega de 10.000 euros. Nos que as prazas representan menos do 15%, Vilagarcía e Monforte teñen 8.000 euros. En definitiva, a Xunta aposta un ano máis por colaborar coa Administración local e reforzar a seguridade nas zonas máis turísticas da comunidade.